Aínda que a choiva quixo facer acto de presenza, nada detivo ao pelotón no Día da Bicicleta en Boiro. Centos de persoas tomaron as rúas da vila para vivir unha xornada de deporte e convivencia chea de espírito. A cita, que este ano volveu reunir a comunidade ciclista, arrincou puntualmente na Praza de Galicia. Primeiro, a mañá comezou cunha lixeira choiva que fixo dubidar a algúns participantes, pero en canto comezou o percorrido, o sol apareceu entre as nubes e a gran festa do ciclismo seguiu sen problemas. A pesar da incerteza meteorolóxica, o pelotón non se detivo. Con cascos, chubasqueiros e moitas gañas de gozar, os ciclistas avanzaron, sempre arroupados polos vehículos de protección civil e a policía local, que se encargaban de garantir a seguridade en todo momento. Unha das imaxes máis conmovedoras foi a chegada dos máis pequenos, como Mauro, de 4 anos, que conseguiu rematar os 16,5 km acompañado de seus pais. A xornada rematou co tradicional sorteo de agasallos. Entre os premios bicicletas e cascos, ofrecidos polos patrocinadores Begals e Daniel Ríos, foron os agasallos máis esperados. O alcalde de Boiro, José Ramón Romero, tamén se uniu aos participantes e agradeceu o esforzo e entusiasmo dos ciclistas, facendo especial mención ás empresas colaboradoras e aos voluntarios. Este Día da Bicicleta foi un éxito máis, non só pola participación, senón tamén polo bo ambiente e o espírito familiar que reuniu durante toda a xornada.